Bos días. Moi bos días. Hola. Vamos a empezar xa, porque senón vamos con retraso e non queremos nadie acabar con retraso. Esta segunda gala dos premios José Hermida vámoslo facer dunha forma curiosa. Isto é radio e vamos a empezar como empezaba a radio en 1932, cando non había aparellos técnicos, cando non había ordenadores, cando non se podían facer mezclas, cando había que falar e facer música en directo. Pois, a partir deste instante, por favor, todos en silencio, vámoslo a pasar ben, chegará o momento da diversión, da euforia, pero vamos a ir escoitando pouco a pouco o que vai a pasar esta mañán aquí, que vai haber moitas sorpresas. Entón, luz, entra no tempo, 1932, Que tal? Moi bons días. Hoxe é 8 de maio e a principal nova do día témola a esta hora en Pontevedra, onde está a piques de comezar a segunda gala dos premios José Hermida de Radio Escolar, un proxecto no que participaron 117 podcast de colexios e institutos das provincias de Pontevedra e A Coruña. Son moitísimos os rapaces, máis de 3.000 nenos e nenas que neste curso recibiron charlas sobre radio. 107 coles que participaron nestes talleres e boa parte deles pasaron tamén polas instalacións de Radio Pontevedra e de Radio Arosa para coñecer técnicas de locución, pero tamén para saber como facemos radio, como contamos as novas e como funciona este medio. Pero como digo, hoxe é un día moi especial, é un día de nervios para todos os finalistas, así que moita sorte a todos e todas, parabéns aos gañadores de antemán, non perdemos máis tempo, conectamos xa co auditorio da UNED onde se celebra esta gala de entrega. Rapaces, a Radio Vosa. Adiante. Moitísimas grazas, Javier Casal. Para que non o coñeza, é o xornalista que nos dá as noticias ao mediodía na cadena SER, dende Madrid. E ademais é galego, de Marín. E sabedes unha cousa? Descubriu a radio nunha excursión do seu cole, como a nós. E desde ese día dixo: eu tamén quero traballar na radio. E mira agora, apoiando os premios José Hermida desde o principio. E hoxe estamos aquí, na gran festa da Radio Escolar, nesta segunda gala de entrega dos premios José Hermida. Elena, pero ti que fas? Non estabas controlando todo? Dentro o vídeo. Nesta segunda edición, os premios José Hermida foron máis ambiciosos. Ademais de celebrar 114 obradoiros nos estudos das emisoras, a radio tamén foi ás aulas. Os profesionais de Radio Pontevedra visitaron 30 centros educativos para alertar dos riscos da desinformación, dos bulos e das noticias falsas, así como dos perigos das redes sociais. Relatorios para incidir na necesidade de estar ben informados e non compartir noticias sin contrastar. A maiores, 2.500 alumnos visitaron as instalacións de Radio Pontevedra e Radio Arosa para coñecer como funciona a radio e participar en talleres de locución. Entre outras cousas, aprenderon a respirar e a sentarse ben diante dun micrófono. Hai que falar de así ou así, porque a distancia é a mesma. A non facer ruidos e a entonar segundo tipo de textos. Faz en profundidade para Brais que se vai de defensa. Tira a porta e gol!
Aprenderon tamén a entrevistar en directo os alcaldes, os convidados dos programas e incluso o presidente da Xunta. Como é realmente a relación entre políticos de partidos diferentes? Carai, non é unha pregunta sinxela, E todo sen perder o sentido do humor, con momentos para risas. Para pasar este invierno, jarabe para todos. Nunca nos pasó esto. Tenemos que ponernos serio. Me dejas reír. Atrás quedan 9 intensos meses de Obradoiros. Pues es la mejor excursión que he hecho este año. También, porque aprendí varias cosas. Un ano no que recibimos tamén o apoio directo da raíña Leticia a través dunha carta oficial da Casa Real. Contamos co apoio da cadena SER, que a través do programa La Ventana con Carles Francino, neste escenario, falando dos premios para toda España. Esta es una iniciativa de Radio Pontevedra que se ha desarrollado con las más de 140 radios escolares que están en su ámbito de actuación. Han sido más de 8 meses de actividades, de talleres, de prácticas, de ideas, de debates. Apoios que reforzan aínda máis este proxecto educativo. Un proxecto que quedou ás portas dun premio Ondas. Coa satisfacción de ver o alumnado aprendendo nas súas radios escolares, os premios José Hermida abren a porta para unha terceira edición co mesmo obxectivo. Educar para ser futuro. Que eu estou ocupada rematando unhas frases. Já decidi en publicar os cantares. Un grande atrevimento pola miña parte. E ando de parranda a toda. Baixei cun pano novo toda florear. E bailo de lao a lao e outro lao. O chego de romaría, non hai casiña nin lar. E ando de parranda a toda. Que Dios me libre de botarme a chorar. E bailo de lao a lao e outro lao. O chego de romaría, non hai casiña nin lar. Ai nin lar. Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza. Miña santiña, mal me quixere, que me aconsella, que tal fixere. Más de señora, más fidalgueiras. Teñen todiñas as costureiras. Boca de reina, corpo de dama, comprei a seda, foxen da lama. Mira que fácil yo puedo escribir ABC 1, 2, 3. Mira que fácil yo puedo escribir, que estas palabriñas son oro para ti. Mira que fácil yo puedo escribir ABC, chúpame aquí. Mira que fácil yo puedo escribir, que estas palabriñas siendo de parranda a toda. Baixei cun pano novo toda florea. E bailo de lao a lao e outro lao. O chego de romaría, non hai casiña nin lar. E ando de parranda a toda. Que Dios me libre de botarme a chorar. E bailo de lao a lao e outro lao. O chego de romaría, non hai casiña nin lar. E ando de parranda a toda. Baixei cun pano novo toda florear. E bailo de lao a lao e outro lao. O chego de romaría, non hai casiña nin lar. E ando de parranda a toda. Que Dios me libre de botarme
Moitas gracias. Graciñas. Grazas. Elas son de vacas. Que ben o fixeron, Tranquilos, que volven logo, porque isto non é só unha gala, é unha festa chea de xente importante. Alumnos, profes e políticos, entre eles os alcaldes e alcaldesas que viñeron cos seus coles, cos 20 finalistas, que están aquí. Pero sabedes cantos coles participaron este ano? Foron 107 con 114 podcasts presentados ao concurso e máis de 2.500 alumnos que pasaron polos estudios de Radio Pontevedra e Radio Arosa. E de todos eles, hoxe están aquí os 20 mellores podcasts a criterio do xurado. E por que non nos nomeamos a todos? Pois sí, estes son os 20 centros finalistas. Repetide con nós. CEI Plurilingüe de Portonovo en Sanxenxo. Bien! CEI Manuel Cordo Boullosa de Ponte Caldelas. Bien! CEI Manuel Villar Paramá, da Estrada. Bien! CEI Plurilingüe San Clemente de Cesar, de Caldas de Reis. Bien! CEIP Ramón Valenzuela, de Bandeira, Silleda. Bien. Bien. CPR La Inmaculada, de Marín. Bien! CPR Plurilingüe Sagrada Familia Filipenses, de Vila García. Bien! CEP Plurilingüe de Río Mayor, en Vilaboa. Bien. CEIP Álvarez Limeses, de Pontevedra. Bien! CPR Santiago Apóstol, de Soutomayor. Bien! IES Valle Inclán de Pontevedra. Bien! IES de Meaño. Bien! IES de Cotobade, de Cerdedo Cotobade. Bien. IES Asunqueira 2, de Pontevedra. Bien! IES Plurilingüe Paralaia, de Moaña. Bien. IES Félix Muriel, de Rianxo. Bien! IES Plurilingüe Antón Losada Dieguez, de A Estrada. Bien. IES Montecarrasco, de Cangas. Bien. Sorte a todos, aínda que ser finalistas e estar aquí xa é un premio moi importante. Que veñen Alfonso e Luz. Gracias, chicos, muy bien. Venga, a ti. Muy bien, campeona. Pois, moi bo día, saúdos a todas, a todos. Con estes inicios, pois, que máis vamos a pedir? Javier Casal, dende a cadena SER en Madrid, e ademais con esta cacativada que hoxe é presente da Radio Escalar, pero seguramente que haberá algún de eles que formará parte da Radio do futuro. Polo tanto, temos que estar tranquilos porque creo que hai radio para largo. E tía máis eu temos que estar máis tranquilos aínda porque mellor non o vamos a facer. O sea que a partir deste instante todo vai a ser empeorar. Chegamos os osos que vamos a dar os premios, que eso sí que é o máis importante. Ademais quedou claro, tan solo neste primeiro ano, que a radio é unha ferramenta educativa de primeiro nivel e que hai, evidentemente, rapaces que se os apoian nos seus centros son capaces de facer cousas como estas. Hai que pensar que estamos nunha festa, a festa da radio escolar. Foron 107 centros os participantes. Hoxe estades aquí os mellores, segundo o xurado, que é un xurado moi exixente. 20 centros dispostos, sobre todo, desexamos que o pasedes ben, que disfrutedes. E se despois, aínda por riba, hai algún premio, pois haberá que disfrutalo. Pero, ao principio, eso, que todos saibamos disfrutar de este intre, que é o importante. E para celebralo, o Grupo Radio Pontevedra, que organiza estes premios, decideu hoxe apostar cunha programación especial ao longo de toda a mañán. A esta hora, neste momento, estamos saindo pola radio, aínda que non se ve, non hai micros como tal, estamos facendo un programa especial con o noso compañeiro Iván Montáns desde os estudios, estamos salindo por a tele, en YouTube, co cual todo o mundo moi guapo, e estamos salindo a través da FM do 1116 de onda media, do 92.7 da frecuencia modulada, na aplicación do móvil da cadena SER, que nadie saca o móvil ahora mismo, está saindo por aí, e tamén na páxina web. É dicir, unha amplia programación ao longo de toda a mañán para deixar claro que a radio, tanto como medio de información como medio formativo é moi importante. Ademais, hai que dicir que a radio vai a continuar ao rematar esta gala, porque o magazín local con Belén Hermida, con Eloi Magariños e todo o resto do equipo. Seguirá Iván Montáns, Rodrigo Mouriño, estará tamén Monse García. Todos neste intre, a partir das 12:25, formarán parte dese magazín que fará pois un post. Haberá que falar cos gañadores, cos convidados, que tamén haberá que sacar algún que outro defectiño desta gala. Non nos vai a ver. Bueno, vale, pero partimos de que sempre haxe algún. Bueno, perdonádeos, verdade?
En todo caso, unha aposta pola radio escolar, a festa da radio, esta é unha festa, aquí hai 20 centros, todos os que estades aquí xa tendes premio por estar aquí, sodes os 20 mellores centros escolares deste ano de 107, que non está nada mal, vai haber 8 premios como tales, pero non importa, os 8 premios, algúns deles dou fe, aínda que non estive no xurado, que ganaron por centésimas, hubo foto Phoenix na meta. O sea que todos tendes un nivel moi elevado o dos que estades aquí. Tendo en conta se despois non saídes agraciados con un dos premios gordos. Neste auditorio, neste salón de actos da UNED en Pontevedra, ademais de vos, 400 alumnos dos 20 centros finalistas, están connosco as autoridades políticas das diferentes administracións que participan neste proxecto, que creeron nel dende o primeiro intre. E o máis importante, creeron xuntas, están todas unidas, tamén formando parte de algún xeito desta iniciativa. Están con nós así... Pois, por exemplo, o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue. O delegado territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra, Agustín Reguera. O vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez. O alcalde de Vilagarcía, presidente da FEGAN, Alberto Varela. A alcaldesa de Marín, María Ramallo. O alcalde de Vilanova de Arousa, Gonzalo Durán. E, ademais, alcaldes ou representantes de concellos de todos os municipios aos que pertencedes os 20 centros que aquí estades. E tamén están con nós representantes das empresas que patrocinan este proxecto. Sin as administracións e sin as empresas, isto todo non sería posible. Vamos a ir vendo en pantalla precisamente as empresas que están arroupando e apoiando este proxecto da radio escolar e que veñen participando con nós desde o primeiro momento, dende o ano pasado, aumentando, incrementando o que é a participación dos centros escolares. Pasamos en números redondos de 70 e pico no ano pasado a máis de 100 e pico este ano. Empresas e administracións que aí vemos e que son imprescindibles para que este proxecto saia adiante. E, por suposto, a UNED, que sempre non lo fai tan fácil. Segundo ano, e aquí estamos, neste mesmo emprazamento, no Centro Asociado da UNED de Monteporreiro, en Pontevedra. E insistindo, facilitando sempre, porque a radio está a invadir dende onte este centro e ninguén se altera por nada. Isto é do máis normal. Literalmente puxemos a UNED patas arriba. A partir das dúas xa queda normal, non pasa nada. Bueno, sin máis preámbulo, vamos xa co que estamos aquí, os premios. Vamos a empezar a entregar os primeiros premios desta mañán. Empezamos cos premios xerais para os mellores podcasts en temática literaria centrados en libros desta editorial que promociona e forma parte deste proxecto. Que suban ao escenario, por favor, o voceiro do xurado, Xusto Peón, para dar a coñecer o fallo. Mamen Hermida, directora adxunta de Radio Pontevedra, e Fran Alonso, que é o director xeral de a editorial Xerais. Mentras van subindo, lembramos que estes premios teñen dous gañadores, un en infantil e primaria e outro en secundaria e bacharelato. Cada un dos premiados vai a levar un lote de libros valorado en 540 euros que aporta Editorial Xerais e unha grabadora profesional, como a que van a levar tamén todos os centros que aquí están participando, que aporta Milar Radio en Pontevedra. Temos precisamente connosco aquí a representante de Editorial Xerais. Justo, permíteme simplemente un micro un segundo. Vamos a preguntar, segundo ano, podes agarrar o micro, gracias. Segundo ano deste proxecto que nos desbordou a todos, como estades vendo valorando dende Editorial? Pois evidentemente con enerxía moi positiva, non? Porque para nós é fomentar a lectura, ademais de fomentar a radio, é fomentar a lectura e é fomentar a ligazón entre as ondas e a palabra, non? A palabra escrita, pero tamén a palabra da radio. Así que é moi importante. Pois vamos a poñer premio a esas palabras agora. Xusto Peón, voceiro por segundo ano, honores. Como se atopa vostede? Pois ben, estupendo. Hai que dicir que este ano costou máis que o ano pasado, porque había máis colexios. E que tamén hai máis membros, 22 membros de xurado, e todos moi exixentes e moi profesionais. Hai profesionais de Radio Pontevedra, de Radio Arosa, representantes da Editorial Xerais, da UNED, da Facultade de Comunicación do Campus de Pontevedra e tamén profesionais da información de diversos ámbitos. Nesta segunda edición tiveron que escoitar un total, dicir
dicías ti, moitos, 114 podcast, cunha media de 10 minutos cada un, incluso chegando a ter que escoitar máis dunha vez, porque chegaron a facer, houve moitas dúbidas, verdade? Sí, incluso puntuacións moi xustiñas, duns con outros, pero creo que ao remate fomos quen de sacar estes premios. Vale, vouche quitar o micro para... xa tes a tarxeta. Sí. Vale. Está todo organizado. A partir deste instante, para ben e para mal, os responsables son os membros do xurado. Adiante, Sexto. Moi ben, pois imos entón co primeiro premio, o premio Xerais. Nos escoita? Creo que non teño. No? Algo fallou. Algún problema técnico? Na radio sempre hai un plan B. Hai un plan B. Vale. A ver, aquí? Tampouco. Non funciona, ahora sí. Moi ben, pois imos entón co primeiro dos premios, o premio Xerais en infantil e primaria. O xurado valorou o bo estilo radiofónico dun podcast ben estruturado, pola boa representación cunha variedade de voces que crean un contido moi dinámico, polo seu facer capaz de achegar a garimo e a amabilidade, convertendo nun traballo de moita plasticidade. Pola beleza musical que dá forma e conecta cos ointes. Recibe o premio Xerais José Hermida de primaria o CEIP Manuel Córdoba Ullosa de Ponte Caldelas polo podcast Sarela e o biscoito de castañas. Que vayan subindo, por favor. Arriba, rapaces. Arriba. Por aquí. Déjame este. Por aquí. Acompañádeme. A ver, parabéns. A ver, que tal? Vinde para cá, que se vos vexa ben a todos no centro aí. Vos que sodes de bacharelato? Non? Non sodes de bacharelato? De que curso sodes? A ver, Luz, ponlle aí un micro. A ver, quen é Sarela? Ai, Sarela, que casualidade. O teu voso podcast titúlase Sarela e o biscote de castaña. E unha das protagonistas tamén se chama Sarela. E fala da visa. Tes visa? Non. Eso formaba parte do guión. Sí. E ademais falabades dos castiñeiros da vosa localidade. E fixestedes tamén, quen quere falar? Quen vai a falar? Quen é a voceira por aquí ou voceiro? Fixestedes tamén un agosto que reflectistedes no voso podcast, verdade? Sí. Cantades unha canción moi bonita. Polos camiños do Souto imos nos cantando para espantar os medos que veñen asesando. Seríades capaces de cantar esa canción agora? Uf. Sí, ao sudo Geseu, sí. Veña, de tres, vale, chicas, veña. Polos camiños do Souto imos nos cantando para cesar os medos que veñan asesando. Profe, isto formaba parte tamén dese conto, non? Sí, estamos moi emocionados, agradecer esa valoración tan bonita que nos fixestedes, tamén, bueno, a vos, ao grupo de Radio Pontevedra, e dende aquí quero enviar un bico e unha aperta moi grande que nos están vendo en directo dende o colexio, que, bueno, que máis que un colexio somos unha gran familia, este premio por eles, todos eles. Bueno, pois, profe, animamos aos rapaces para, antes de entrega dos premios, un saúdo entón para ese centro Córdoba Ullosa. Veña. Moitas gracias a todos, moitas gracias. Vale. Un saúdo. Vamos. Que era noso máis importante, agora que estamos xa máis tranquiliños, non? Vamos a escoitar un cachiño dese maravilloso podcast. Ondiñas no cordo. Bo día dende Ondiñas no Cordo, a radio que late no teu corazón. Somos Luísas de Jesús e Sarela Pedrosa, e hoxe temos un programa moi interesante e saboroso. Así que non baixedes volume ás vosas radios, porque que mellor que comezar o día celebrando con comidiña como nos gusta aos galeguiños. Xa chegou o día do magosto. A que me dices destes castiñeiros tan especiais que temos na zona de Ponte Caldelas? Que castañas máis fermosas nos dan, tan saborosas, asadas na cociña de leña da avoa ou máis ben
da bisaboa ou tataraboa. Pero que dis, Sarela? Ai, é que viaxei por un momento as historias tan bonitas e cargadas de sentimento que conta a miña bisaboa. Perdoa. Este é un cachiño dese podcast. Pero unha pregunta, a ver, como que as millores castañas son as de Ponte Caldelas? Non son as da Lama? Non, son as de Ponte Caldelas. Bueno, pois son as de Ponte Caldelas. Antes de baixar, teñemos que dar os premios. Pois entrega o diploma que acredita o centro gañador Mamen Hermida, directora adxunta do grupo Radio Pontevedra. E entrega o vale por 540 euros Fran Alonso, director de Edicións Xerais, que se van a levar para o centro escolar, evidentemente. E reciben tamén unha grabadora profesional que aporta establecimientos Milar en Pontevedra. Foto de grupo. O primeiro premio de Editorial Xerais vaise para Ponte Caldelas. Xa podedes baixar. Xa rematades o bachillerato. Vale. Vamos xa co segundo premio. Chao. Segundo premio, que quede Mamen e Fran no escenario. Segundo premio para o alumnado de ESO e de bacharelato. Coñezamos xusto a decisión do xurado. Pois imos entón co Premio Xerais en secundaria e bacharelato. O xurado valorou a simplicidade dun podcast que aborda un tema complexo. Polo traballo en equipo, por analizar e comprender as figuras lingüísticas que enchen o libro de mensaxes e dobre significado. Pola aguda crítica a unha obra literaria analizada desde unha perspectiva adolescente. Recibe o Premio Xerais José Hermida de secundaria e bacharelato o CPR Santiago Apóstol de Soutomayor, polo podcast Sete Estrelo. Parabéns. Arriba, Vai por aquí. subindo a rapazada. Podes subir. Vos sí que sodes de bacharelato, de que sodes? Segundo da ESO, bueno, pues estupendo. Bueno, podedes escoller o micro, non? Gracias. Participabades, era como unha crítica a un libro que ten moito que ver tamén coa vosa etapa da vida, coa adolescencia. A ver, contad un pouquiño. Vai sobre un neno que está... Bueno, espera. Aí. Vai sobre un neno que está no seu colexio e ten como distintos problemas, tanto na súa familia como no colexio, e va contando todos esos problemas a base de un conto fantástico de aventuras. Estaba a falar de como a adolescencia chega a ese rapaz de un xeito moi especial, non? Cunha serie de elementos fantásticos. Sí, a súa avoa regálalle como unha bola máxica onde vive unha gran aventura e pois tamén descubre novas cousas e tamén fai boas relacións cos seus amigos. E tamén hai como dobres sentidos nos contos. E pois iso, estábamos criticando algunhas cousas que aparecían no libro onde podrían ser melloradas. Bueno, pero está ben, ter crítica está ben, pero eso tamén é incentivar a lectura, porque hai que ler para poder ser algo importante no día de mañán, importantísimo da lectura. Ledes moito? Bueno. A ver, que estás a ler agora? Pois agora mesmo nada. Nada. E ti? Tampouco. Tampouco. E que tivestedes que ler para... Tivemos que ler para galego o libro de Andrea Maceiras, O que si do silencio. Bueno, e ti tamén o leches? Sí. Non fagades unha crítica mala, por favor. No. Ese foi moi bonito. E, profe, que tal foi este podcast? A ver. Pues nada, lo hicieron ellos solos. Sí. Como ten que ser, por outra parte. Ellos soliños. Vale. Nada. Pois vamos a escoitar. Escoitamos un anaco? Vamos a escoitar un cachiño dese podcast. Hola, benvidos ao noso podcast Diálogos e Micrófonos. Hoxe estamos aquí con miña compañeira Carmen. Imos falar dun libro moi peculiar.
chamado Sete Estrelo de Manuel Esteban. Que che pareceu esta historia, Carmen? Pareceme moi interesante, polo seu dobre sentido, xa que trata de expresar o paso da adolescencia do noso protagonista, Xano, a través dunha aventura fantástica. E a ti, que parte de toda a trama chamoute máis atención, Lucía? A min, a verdade, gustoume moito unha metáfora do libro na que decían que o protagonista tiña outra identidade chamada Abre Portas. No libro, iso significaba que podía abrir portas por toda a galaxia, pero, nun sentido máis real, reflicte a unha persoa que pode pasar con facilidade por distintas etapas da súa vida. Wow, é increíble como Manuel Esteban consigue falar dun tema tan complexo como paso da adolescencia a partir de elementos fantásticos. Sí, a verdade é que expresar cousas complexas mediante elementos fantásticos é unha gran ferramenta para manter ao lector atento durante a historia. Bueno, pues eso es un cachiño de ese podcast premiado. Y ahora ven o mellor. Claro, hai que dar o premio. Vamos a la luz. Entrega o diploma acreditativo Mamen Hermida, directora adxunta do Grupo Radio Pontevedra. Y entrega o vale por 540 euros Fran Alonso, director de Editorial Xerais. Ahí está. Hai tamén unha grabadora profesional que aporta Milar Radio Pontevedra. Esa grabadora hai que usala, para facer novos podcasts con moitos audios, entrevistas, facer de todo. Vale? Pois noraboa. Xa podedes salir. Ai, perdón. Preparados. Seguimos aquí na gran festa da Radio Escolar. Parabéns aos primeiros premiados e, aínda que non todos poden gañar, xa é un grandísimo premio estar hoxe aquí e que estedes nominados. Enhoraboa. Ademais, que todos temos algo en común. Todos estivemos en Radio Pontevedra ou Radio Arosa e ali participamos no programa La Opinión. Pero estamos na opinión, hai que decir os teléfonos, eu non me acordo. Non, muller, hoxe non, que non hai programa, pero luns igual falan de nos se non o facemos ben. E, por certo, La Opinión cumplirá o martes 50 anos. E fixeron un podcast? No, eles hoxe non poden concursar. Pero ti queres que fagamos marcha agora contigo? Sí, quero. Pois repetide todos con nós. Pedro Volta, ven! Pedro Volta, ven! Pedro Volta, ven! Muy bien, muy bien.
Hola, amigos del futuro de Radio Pontevedra, soy Nikola Tesla. El ilusionista Pedro Volta me ha encargado una misión, que hoy, en los premios de la radio de José Hermida, entendáis que la auténtica magia está en las ondas. Quiero que os fijéis bien en este bote de piezas de Lego que hay sobre la mesa. ¿Sabríais decir cuántas hay? ¿Y cuántas palabras invisibles viajan por el aire en estos momentos? Las piezas se pueden contar, pero el magnetismo del aire y lo que nos hacen sentir es infinito. Esa es la verdadera radio. Pero dejemos la teoría para otro siglo. Recibamos con un fuerte aplauso al ilusionista Pedro Volta. Moi bons días, benvidos a esta segunda edición dos premios José Hermida. Para mí é un placer porque vos sodes a ilusión do futuro. Gustaríame, por exemplo, un beso aquí moita xente importante. Por exemplo, ti mesma podes escoller o teu nome é María Ramallo, eres alcaldesa de Marín, es que ademais de ser mago son adiviño. Podes sentar, podes sentar. María, tes a peza de Lego na túa man. Cantas pezas de Lego crees que pode haber nese bote? Unha pista, entre 500 e 3000. Seguro. Pode acompañarte el se queres. Pensas que está ben esa cantidade, máis, menos? 100 más. É un tío ambicioso. 2100 é a cantidade definitiva. 2100 pezas vai a ser a nosa cifra, a nosa frecuencia para conectar coa masia e coa ilusión, porque estamos na radio. Ti mantén na túa man esa peza de Lego. 2100 é a frecuencia, pero agora imos coa enerxía, porque según Tesla son enerxía, frecuencia e vibración. Señor alcalde, señor Lores, bos días. Todo o mundo sabe que vostede ten unha enerxía potente. Non cabe dúbida. Imagine agora unha cidade do mundo que para vos ten unha enerxía que para vos é especial. Cal sería? O libre albedrío, a que aparezca na túa mente neste intre, exactamente. Victoria. Ben, perfecto. Menos mal que non dixo Vigo. Porque Vigo ten todos os millón de LEDs do mundo, pero a capital da provincia de Pontevedra que é a que ten a enerxía. Un aplauso aí. Claro, isto en Vigo non o podo decir, claro, efectivamente. Xa temos frecuencia, temos a enerxía e falta a vibración. Todo o mundo sabe que don Rafa Domínguez ten unha vibración moi especial, un tío guapo, moreno, perfecto. Atención, pensa nun momento da túa vida moi especial para ti, que a vibración no teu corpo resone ben, vale? Pero non fai falta que nos des explicaciones, simplemente para ti a vibración de algo especial. Atés? Cal sería esa data? Sen dar explicacións, non sei. 22 de xullo de 2010. 22 de xullo de 2010. Moi ben, eu non sei a que se refire con isto, pero perfecto, pois xa temos as tres: a enerxía, a frecuencia e a vibración. Ben, perfecto, pero gustaríame, a clave de todo isto a ten Nikola Tesla, porque según o futuro todos pensamos en esa enerxía, en esa frecuencia e en esa vibración. Por favor, Tesla, dinos que pasa e que acontece coa enerxía. Tesla. Claro que sí, Pedro. La clave es imaginar el presente, pasado y futuro al mismo tiempo. El secreto para que una idea se haga real es anotarlo en una libreta en el presente como un recuerdo del pasado, pero del futuro, que no sucedió todavía. Muy bien. Piensa en frecuencia, energía y vibración y la magia se manifestará. Lo dejo en tus manos y en el público de esta gala de los premios José Hermida.
Que la magia os acompañe. Perfecto, pois vou contar un secreto por primeira vez, un ritual. Estou seguro que todos os cativos que estades aquí, e non tan cativos, proxectades nestes premios o futuro, o que queredes ser, o que gustaríavos as vosas metas. O mellor que podes facer na vosa vida é anotar polas noites nunha libreta esas inspiracións. Eu, antes de vir sempre nunha actuación, escribo no meu camerino algo. Por favor, imos ver o vídeo do camerino. Empezar un show tengo un ritual. Aquí tengo un bloc de notas, que están todas las hojas en blanco, como veis aquí, y tengo un rotulador que es para mí especial porque me encantan los rotuladores azules, mi color preferido, y voy a apuntar una palabra. A ver, ya sé. Se me ha ocurrido esta, voy a poner, y voy a poner algo más. Bien, pues esto es como un ritual. Voy a cerrar la libreta para mantener el misterio y lo guardo en mi chaqueta de actuar, aquí en el bolsillo, y también guardo mi rotulador que siempre va conmigo porque me gusta, me da energía. Así que estad atentos porque en el show pasará algo muy mágico. Libreta. Señor Lores, teño varias anotacións. Unha delas é o número exacto da súa conta corrente. Vostede cree que é posible? Sí? Pois, se vostede o cree, efectivamente, sí. Un aplauso, un aplauso. Pero atención, porque o momento máis increíble de todo isto é... Rafa, crees que vai gañar as eleccións do futuro? Pois tamén acertei, tamén acertei. Pero ahora sí, María, tes unha peza de Lego na túa man. Fíxate que non hai nada máis nesta libreta, vou pasar esta páxina, pero vou facer con misterio, atención. Número que escolliches. 2100. Vou tapar o seguinte para manter o misterio. Atención, porque aquí hai un número escrito co meu rotulador azul que é o 2099. 2100, falta un. O que tes ti justamente para completar os que hai dentro do bote. 2100 pezas, non pode ser. 2100. Pero atención, porque o señor Lores, señor alcalde de Pontevedra, coñecémonos hai moitos anos, dixeches unha cidade do mundo, podería ser, non hai inducción posible, pero justamente, atención, o que eu escribí é a cidade de Victoria. Non pode ser, é imposible, é increíble, pero máis alucinante é que, como decía Víctor Hugo, se tes un soño, tes o futuro, non? Non hai nada como un soño para crear o futuro, pero para crear o futuro hai que escribir no presente o pasado, o recordo do noso futuro. Xa pasou, pero neste intre estás recordando, estás confluindo os teus dos yo cuánticos. Atención, aquí hai un número. Falamos de frecuencias na radio, verdade? Pois aquí hai un número que é o 2207-110. O 22 do 07 que é suyo do ano 2010. Podes coller a libreta, arrancar a folla, arranca a folla, podes quedar, podes examinar a libreta, arranca, podes examinar María, que non ten nada especial, sí? Podes quedar de recordo a peza de Lego. Esto quiere decir que a más ya existe, señores. Por favor, necesito que levantedes a man todas as persoas que dibuixades mal, o que pensades que dibuixades mal. É increíble porque esto quiere decir que alguén de pequeno dixo: eso que estás dibuixando non está ben. Esa casa que estás facendo ten as paredes torcidas. O elefante que escribiches non é correcto. Quero que confiedes na vosa intuición. Entón, por exemplo, alguén do público que poda axudarme neste intre, que pode ser, por exemplo, a ver, ti mesma, un forte aplauso para ela, por favor.
unha música de fondo así chula. Eso, perfecto. Ven conmigo ata o escenario, pode ser? Perdoa, O teu nome era? María. Un forte aplauso para ela, por favor. María, aquí, María, por aquí. Que así poden ver todos ben. Co meu rotulador da sorte azul do futuro. Ti levantaches a man? Sí. Ti crees que debuxas mal. Ti crees que debuxas mal. Porque os nosos talentos non ten caducidade. Ao mellor mañán colocas diante e podes facer algo moi fermoso. Entón, imos facer un pequeno experimento. Mira, aquí teño pois a típica baralla de póker que temos os magos, que teñen pois corazóns, tréboles, rombos e picas. E o que quero que fagas é o seguinte: quero que vas a facer agora un debuxo e vas a imaginar que ese debuxo vai valer dentro de un ano $1.000.000. Sí? O mellor de euros que o dólar está un pouco parado, non? Vale, vou pasando cartas e ti cando que irás dis stop. Libremente. Sí, cal, esta. Seguro? Non a queres cambiar. Vale, pois agora o que quero que fagas é un debuxo e imagines que ese debuxo vai valer $1.000.000 dentro de un ano. Aquí está o debuxo do $1.000.000. Aplauso para María. Pero un momento. Para que realmente teña valor, hai que firmar a carta. Firma a carta porque eu non vou adiviñar isto que fan todos os magos. Eu fago algo distinto. Ben, entón, entre todas as cartas que hai moitas, ti simplemente escolliches unha ao azar, sí? Pero o que imos a facer é o seguinte, porque hai unha anécdota que gustame moitísimo que fala de Picasso que estaba en Francia e unha señora no mercado díxolle: señor Picasso, fágame un debuxo. E Picasso fixo nun segundo un debuxo. Doulle o debuxo á muller e a muller, grazas, e te o Picasso, grazas non, $1.000.000. Pero como $1.000.000 se tardou un segundo? Non se confunda, señora. Tardei un segundo en debuxar, pero 30 anos en conseguir que valera $1.000.000. Ese é o voso talento, o talento do futuro. Así que o teu debuxo ímolo meter máis ou menos polo medio da baralla, así, imos entrecortar un pouquiño máis así, e agora vou a embricar as cartas que entremezclalas así, para que queden todavía máis mesturadas as cartas. E agora, atención, porque neste preciso instante, onde toda a xeración que está aquí quería transmitir unha idea, crede nos vosos talentos ocultos, o silencio desvelará o que podedes facer no futuro. E agora, atención, porque imaginade que dentro dun año estades no Museo do Louvre de París, contemplando a túa obra. Con estes 5 dedos, imos a facer unha obra de arte. Pero atención, porque quero che regalar a carta, pero vou guardar, non vai a ser que dentro de un ano valga $1.000.000. Moitas grazas.
Grazas. Simplemente decirvos que estou moi implicado con este proxecto porque eu de cativo, Alfonso, eu falaba pola radio, nunha tertulia. E sigues falando. Sí, pero o que máis gustame de todo isto é que a radio desprende algo que non desprende ningún outro medio, que esa enerxía, esa magia especial. Os podcasts son a radio do futuro, pero xa existiu sempre. Así que animemos moitísimo. A comunicación é a única cousa no futuro que xa o dominaredes o que queirades. Moitas grazas e ata sempre. Pedro Volta. Sempre nos deixa sorprendidos e preguntándonos como fixo algo que non se pode facer. Aínda que, bueno, que a conselleira que se dedica a facer casas dibuxe unha casa non ten moita ciencia. E que por encima poida costar 1 millón de euros, vamos por ese camiño. O sea, que ao mellor para o ano ese truco é real, vale? Seguimos entón e imos agora cos premios José Hermida, os mellores podcasts de infantil e primaria. Pedimos a Xusto que volte outra vez. Collemos o micrófono, Xusto. Vale, pois mentre Xusto se prepara, que suban tamén para entregar estos premios Mamen Hermida, directora xunta do Grupo Radio Pontevedra, o director da UNED, Víctor González, a alcaldesa de Marín, María Ramallo, e o alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela. Eles son os que van a entregar estes primeiros premios xa de infantil e primaria dos premios José Hermida. Autoridades, por aquí, por favor. María. Bueno, María Ramallo estivo este ano por primeira vez nos obradoiros, nos talleres de radio, e tamén soubo das charlas sobre bulos, que soubo e estivo detrás en todos os concellos de Marín. Unha iniciativa que lle parece, con toda esta cativada e este futuro aquí, María? Bueno, pois felicitarvos, é unha maravilla. O proxecto que naceu xa o ano pasado tiña avisos de prosperar, de continuar, de aumentar. Eu que quero agradecer a implicación de todos os centros educativos, porque sin eles, sin vos, sin profesores implicados, pois non sería posible. Aquí está o futuro da radio, eu penso que hai futuro para rato. Alberto Varela, pode coller o micrófono, vostede xa é veterano e ademais ven apoiando tamén a un centro da súa localidade. No, ademais, eu especialmente orgulloso hoxe porque non é que ademais sexa de Vilagarcía, senón que é o meu colexio. Anda, eso non lo sabíamos. Filipenses, así que enhoraboa xa por ser finalistas. Así que estou moi orgulloso desto. E xa tiven a oportunidade o ano pasado de decir, creo que non vos quero xubilar, todavía tendes moito por diante. No, pero hai que deixar paso. Dende logo tendes un relevo garantizado porque a calidade do que están facendo os rapaces é impresionante. Creo que é o momento de que os profesionais da radio, os profesionais do periodismo son máis necesarios casi que nunca. Información veraz e, dende logo, é unha magnífica iniciativa. Os que temos a oportunidade de estar aí, Lili, na radio escoitando, pois se nos cae a baba, verdade? Graciñas. Podemos pasar o micro a Víctor González, o director da UNED, o que manda neste centro e o que nos deixa facer absolutamente de todo. Debe ser o único día do ano, esta é a segunda vez, Víctor, esta é a segunda vez en la que un centro de adultos se rejuvenece así de golpe. Hemos bajado a la media edad como un 10-12 años. Pero está bien, todos llevamos un niño dentro. Por supuesto. Y yo me enamoré de la radio cuando era niño. También. Sí. Esa es la clave. Sí. La infancia. Escuchando a mi madre. Bueno, pois vamos alá. Chegou o momento. O primeiro dos momentos desta mañán. Terceiro premio, José Hermida, en infantil e primaria, que está dotado con 1.000 euros para o centro gañador otorgados por Radio Pontevedra. Un vale de 300 euros en material deportivo. Un programa, un software de grabación e edición profesional de Xframe para traballar na radio escolar que concede a empresa ASPA. Unha grabadora profesional para o centro concedida por establecimientos Milar Radio en Pontevedra. E agora, para ben e para mal, Xusto Peón. Moi ben, pois o xurado destacou o bo tratamento do tema elixido polo uso de efectos sonoros que complementan a música e unha locución excelente. Por unha dicción ben resolta que o converte nun sólido traballo en conxunto, pola naturalidade e o achegamento á súa contorna. Recibe o terceiro premio José Hermida en infantil e primaria, o CEIP, Manuel Córdoba Ullosa, de Pontecaldelas, polo podcast O Pantallavirus. Parabéns. Rapaces, arriba. Arriba outra vez, segundo centro. O segundo premio, este como o gordo de Navidade, que é moi repartido, pero sempre cae nun sitio. Ahora creo...
Está, creo que o alcalde de Ponte Caldelas por aí, non sei onde está. Hai que imos que ter que cambiar o lema, A ver, alcalde. pero Ponte vos- Caldelas non está de moda. Ponte Caldelas está na onda. Vos sodes os mesmos de antes? No. Porque non podedes levar dous premios iguales, sodes Ven por outro, aquí. seguro. Sí. Aí, ponte aí, E que no medio. facedes nese cole que soa tamén a radio escolar? Non sabedes? A ver, non sabedes? Non sabedes lo que facedes? Que tal foi o podcast? Gustou vos gravalo? Sí. Sí. A ver, titúlase Pantallavirus e cada vez que se escoita o de Pantallavirus hai como un eco para chamar a atención. Facedeo comigo, cando eu diga Pantallavirus, ou decidolo vos, digo eu, para chamar máis a atención. 1, 2, 3, vos? Pantallavirus. E ademais tendes unha canción tamén. Deixa o móvil, fala conmigo e a vida sabe mellor contigo. Ti sábela, non? Sí. Como é? Deixa o móvil, fala conmigo, que a vida sabe mellor contigo. Moi ben. Agora escoitamos, non? Ahora vamos a escoitar precisamente ese podcast tan cantarín. Ondiñas no cordo. Bo día dende Ondiñas no Cordo, a radio que late no teu corazón. O alumnado do Cordo Boullosa de Ponte Caldelas enviavos unha aperta moi grande a todos os nosos ointes que nos acompañan día a día desde outro lado da radio. Somos Daniel Simón e Breogán García e comezamos a ser sabendo que unha boa comunicación comeza sabendo escoitar, xa que na actualidade a comunicación apenas existe. Sí, o que oides non existe. Pero antes de dar comezo co programa, a nosa compañeira Valentina Lamoso quérenos contar como está o tempo no centro de Ponte Caldelas. Pois ben, Dani, temos moita choiva, pero que non te caiga o ánimo. Como ben sabemos os galeguiños, se chove que chova. Moi Un ben. aplauso para eles. Moi merecido este premio, sin dúbida, por lo que acabamos de escoitar. Moi ben, rapaces, para o ano hai que facelo incluso mellor, que xa é difícil. Vale? Os profes non me preguntamos nada, porque son os mesmos. Vale. Contentísimos, non? Noraboa. De momento va desarrasando, veremos ao final. Vamos a coa entrega, sin máis dilación. Entrega o cheque de 1.000 euros para o cole, 1.000 euros. Mamen Hermida, directora xunta de Radio Pontevedra. Sodes irmáns, así que podedes compartir os dous. Moi ben. Entrega o terceiro premio José Hermida en primaria o director da UNED, Víctor González Sánchez. Non vos polear. Arriba ese premio, que o vexo auditorio. Arriba. O grupo Radio Pontevedra entrega tamén un vale de 300 euros para material deportivo. É un programa software de grabación e edición profesional Audio Xframe para traballar na radio escolar concedido pola empresa ASPA. E o último, unha grabadora profesional que aporta Milar Radio en Pontevedra. Mirade cantas cousas levades. Vale, pois foto aí con todos. Enseña ben os cartos. Bueno, cheque. A ver, a foto, ali. Para ali. Ali. Aí, aí. Vale. Xa podedes baixar, vale? Por aquí, por Baixade favor. por aquí. E imos agora co segundo premio José Hermida en infantil e primaria, justo. Que lembramos, está dotado con 2.000 euros para o colexio gañador entregado por Radio Pontevedra. E un vale de 400 euros en libros aportado pola editorial Calandraca. Un programa de software de grabación profesional de Audio Xframe para poder traballar, como dicíamos tamén antes, na radio escolar que está cedido pola empresa ASPA. E unha grabadora profesional que entrega Establecemento Radio Pontevedra, Milar concretamente. Vamos xa a coñecer esa decisión do xurado. Segundo premio. Pois imos entón. O xurado valorou
a creatividade dun podcast que impacta dende a súa presentación, pola boa realización técnica e o uso eficaz de recursos sonoros, pola súa capacidade de manter a curiosidade e o interese ata o desenlace, por ensinar o seu, a través dun personaxe que os identifica. Recibe o segundo premio José Hermida en Infantil e Primaria o CEIP San Clemente de Cesar de Caldas de Reis polo podcast Clementina Jones na procura do tesouro perdido. Que suban, Parabéns. por favor. Veñen ademais identificados coas súas camisetas azuis. Arriba. Vamos. Si mal non lembro, levaron premio o ano pasado. Levaron premio o ano pasado. Pois Este a ver- ano, ademais, hai que lembrar sempre a súa característica. San Clemente, a súa radio Clementina, e Clementina é tamén a protagonista da súa aventura na que non descoidan o que é a súa orixe, o tesouro que os leva ao Museo de Pontevedra. Adiante, Aquí Fabi. está todo misturado. Alá. Imos alá, que pasou? Lesionado e todo, hai que vir, verdade? Ben, o micro, por aquí. Dicíamos que Clementina Jones é a grande artífice do voso podcast. Estás a ver, queres falar ti? No, que falamos. Como te sintes? A ver, conta. A ver, moi feliz por este premio, segundo posto, igual que o ano pasado quinto, e queríamos superaros, pero non se pode tanto. Bueno, pouquiño a pouco, non? Pero vos sodes los mesmos do ano pasado? No. Sodes novos? Sí. Ah, moi ben, Estades mantendo o listón ao mesmo nivel. A ver, profe. Bueno, carai, era complicado volver a estar aquí e conseguímoslo coa ilusión destes chavales que o fixeron espectacular, coa axuda de Elena Cabrejas, a arqueóloga do CSI, que é caldense e experta no tesouro, e moi contentos por ter a posibilidade de poñer en valor o Tesouro de Caldas, unha das obras do patrimonio nacional noso máis importante, e recomendamos a todo o mundo, por favor, que visite o Museo de Pontevedra e que visite a Sala de Arqueoloxía para contemplar esta auténtica xoia da artesanía galega, o Tesouro de Caldas, do cal os caldenses estamos moi orgullosos. E dicindo que sí coa cabeza e aplaudindo de primeiro o vicepresidente da Diputación porque é o responsable do Museo de Pontevedra. Bueno, pois vamos a escoitar precisamente un cachiño dese podcast de Clementina Jones buscando o tesouro de Caldas. Benvidos a un novo podcast de Radio Clementina. Queredes coñecer a historia do tesouro prehistórico máis importante de Galiza, de España, da Península Ibérica, de Europa? Queredes gozar cunha aventura chea de intrigas e grandes fortunas que se perderon por culpa dun tesouro maldito? Pois acompañádnos no programa de hoxe. Comeza Clementina Jones na procura do tesouro perdido. Nova York, festa de fin de ano do Museo de Historia Natural. Que aburrimento! Outro ano que remata e eu aquí, sen unha miserable aventura. En cambio, meu tío aí está, asinando autógrafos e contando a todo o mundo como atopou a arca perdida, o Santo Grial. Por certo, eu son Clementina, Clementina Jones. Vos sabíades que existía, antes do podcast, sabíades que existía o tesouro de Caldas? Coñecíades o tesouro de Caldas? Sí, coñecíadelo. Fai Sí? moito. Fai moito tempo. Non o encontrarías ti? No. Vale. Pudo. Bueno, pois vamos xa coa entrega Entrega o do cheque premio. de 2.000 euros Mamen Hermida, directora xunta do Grupo Radio Pontevedra. A ver, a onde vos? Quen quere os cartos? E entrega o segundo premio á alcaldesa de Marín, María Ramallo. Esos premios arriba. Entrega tamén un vale de 400 euros en libros aportados pola editorial Calandraca. E un programa software de grabación da empresa ASPA para que traballedes na radio escolar. Tamén unha grabadora profesional entregada polos establecimientos Milar Radio Pontevedra. Eu teño unha dúbida, profe, xa para baixar. Eu teño unha dúbida que o público non sabe. Co premio do ano pasado, reformastedes todo o estudio da radio, de Radio Clementina. Montades todo. E que vades a facer co premio deste ano? Pois
Botarlle imaginación, que seguro que algo sale. Bueno, pois con Tiña o imaginación. micro, perdón. Botarlle moita imaginación, porque algo ten que salir. Cando hai medios, hai que aproveitalos, claro que sí. Vale. Pois un aplauso para eles. Aí está, segundo premio. Ide baixando, rapaces. Por aquí. Ide baixando. E mentras... Tide espacio, non te lesiones a outra perna, Mentres baixan os alumnos de Caldas, vamos xa co primeiro premio de infantil e de primaria que está dotado, atención, con 3.000 euros para o centro gañador aportados por Radio Pontevedra. Un vale por valor de 500 euros en material escolar a cargo de Carlin Papelerías. E un software da empresa Aspa para traballar na radio escolar, na edición de audio. Tamén unha grabadora profesional de establecementos Milar Radio Pontevedra. Xusto. Vamos a saber quen gana este ano o premio de infantil e primaria. Moi ben, o xurado valorou a sonoridade dun tema que percorre a nosa cultura, por un inicio orixinal, coordinado e rebuldeiro, polo uso da música como fío conductor do relato, por transmitir con ledicia e ritmo o coñecemento do noso. And the winner is CPR Plurilingüe Sagrada Familia Filipenses Vilagarcía, polo podcast O Entroido en Radio Neri. Ide subindo xa, Arriba. veña. Por ali. Vamos por aquí. Bueno, isto é casualidade, vou no aclarar por se acaso. Non estaba previsto que o alcalde de Vilagarcía lle entregase un premio ao Colexio de Vilagarcía. Pero coincideu así. A ver. Bueno, rapaces, que tal? Estamos emocionados? Sí. Sí. Pero canto de emocionados? Moito. Moito. Nivel 10 de emoción? Sí. Sí. Moi ben. Bueno, hai que decir que eu vos tiña de frente, había un rapaz ali de gafas que a medida que iba escoitando xusto dicía sí, sí, e a profe que está ao lado dixo sí. Ben, fala da cultura tradicional, pero como é esa cultura? A ver, podes falar? Sí. A ver, respiras. Vale, falas ti? Vale. Vale, o tema, como é? Pois é sobre a historia do carnaval en Galicia, sobre todos os carnavais que hai. Quen é Dani? Está por aquí? Dani, tes o que chega sempre tarde, o que aparece disfrazado? Sí, sempre, a verdade. É así na vida real? Sí. Bueno, Sí. Bueno, pois escoitamos entón un anaco? Vamos, imos alá. Hola, hola, benvidos e benvidas a un novo programa de Radio Neri. Bo día a todos. Hoxe traemos un programa cheo de cor, música e moito ruido. Esperade, esperade. Xa cheguei. Uf, que carreira. Pero Dani, onde estabas? O programa xa empezou. Por que traes unha peruca rosa e gafas de mergullador? É que xa estou ensaiando para Entroido. Non me digades que non estou guapo. Estás, bueno, diferente. Pero tes razón, hoxe o tema é o Entroido en Galicia. A festa máis divertida do ano, así que subido o volume que arrancamos. Entrega o cheque de 3.000 euros Mamen Hermida, directora adxunta do Grupo Radio Pontevedra. A ver, ese cheque arriba, ben alto, E agora, momento para a historia. Entrega o primeiro premio o alcalde de Non sei se hai Vilagarcía. algo que dicir, alcalde. O seu propio O seu cole. Pois si eu xa viña contento de entregar estes premios, agora que son os meus, pois que vou a decir, é como gañar a Champions da radio. Pois, aproveitade que o alcalde está contento e pedide que 1.000 euriños máis, así, sabes? Aí. Arriba o premio, que se vexa. Primeiro premio. Entrega tamén dun vale por 500 euros en material escolar a cargo de Carlin Papelerías. E un software de edición a cargo da empresa Aspa para a radio escolar para mellorar esos traballos. E unha grabadora profesional de establecimientos Milar Radio Pontevedra. Veña, foto de grupo, campeóns infantil e primaria. Ide baixando a celebralo aí, pero con moderación, non callades agora, Autoridades, moitas gracias. Baixade por onde queirades, por aquí mesmo, que están subindo xa os rapaces por alá. Vale. Bueno, pois parabéns aos 3 centros premiados
nesta edición dos premios José Hermida en infantil e primaria. Os demais tamén o fixestes moi ben, hai que decirlo así. E que vos parece si para celebrar esta primeira entrega de premios José Hermida, que despois veñen os de secundaria e bacharelato, que tamén están moi apretados, o vamos a facer como Luz Espiño? Pois que mellor xeito de facerlo e de celebralo con música. Música e sorpresa. É unha das grandes sorpresas de hoxe neste escenario. Así que, non sei se pedir un aplauso. Sí, un aplauso a unha actuación descoñecida. Que hora es? Non pasa nada, non pasa nada. Estamos arranxando e tentando colocar para que soe. Igual que a radio. Todo ten que soar. A palabra agora a través da música. Perdemos un cable, non? Aí está. A importancia que é, rapaces, na radio escolar, o apartado técnico, que xa vos lo decimos cando vendes á radio. Os que falamos temos lo que facer, normal, pero os técnicos teñen o que facer moi ben. Porque senón non sona, senón hai problemas. Entonces, os que fagan o control na mesa de radio teñen que estar moi preparados e concienciados. Entendedes, por tanto, por que sempre falamos de facer equipo? É importantísimo. Non solamente somos importantes os que falamos, senón os que non están diante do micrófono, os que non poñen a voz, pero, en cambio, poñen o traballo que é o traballo de todos. E acabades de asistir a unha obra de enxeñería. O que non faga unha cinta non se soluciona. Vale, está todo? Sí, técnicamente sí. Bueno, pois agora ven unha actuación musical sorpresa. Adiante, rapaces. Villa, Villa, mamá.
Eles son, por si alguén non os coñece, son o coro do Instituto Xunqueira 1 de Pontevedra. Vadesme a permitir a comparación e perdonádeme. A panorama dos coros escolares. Están que o petan por toda España, sobre todo desde que saliron nos premios Feroz. E xa que aquí todo o mundo está sacando peito hoxe dos seus coles, este é o instituto meu a máis de luz. Certo, vale. certo. O sexa que, noraboa, chavales. E Luz está ali coa directora do coro, con Luisa Sánchez. E é que, Luisa, o primeiro que temos que facer é dicir gracias, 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 porque o Instituto non acostuma a facer que o coro nestas datas saia. Conseguímolo. E, ademais, tendes outra cita pendiente para o vindeiro día 29, por se alguén quere seguir disfrutando destes rapaces no Auditorio de Pontevedra. Sí. Estreamos a cantata As Rúas do Vento Ceibe, de Carlos Seráns. Máis agrupacións de Pontevedra. E, ademais, hai que ter en conta que o que estades aquí, isto precisa de ensaios, non é dicir, vale, sí, marchamos, porque hoxe chegaron ao instituto, viñeron para aquí, e ao salir de aquí, marchan novamente, collen un autobús para ir ao instituto. É o tempo que se lle adica. E, ademais, a cita do vindeiro día 29 vai ser moi especial porque é interxeneracional. Sí. Sí, a Polifónica de Pontevedra, que é un coro de maiores, nós, outro coro de rapaces de Ferrol, tamén. Se facemos unha comparancia a radio escolar, radio escolar, o coro, nos centros de ensino, os profesores son os que quedan, os rapaces son os que pasan, que se levan, coa experiencia que ten tamén Luisa Sánchez, e que estamos a falar de cultura en todos os ámbitos, tanto na radio escolar como tamén no que é a música e o coro. Que se levan? Que experiencia ten Luisa Sánchez? Hombre, eles mellor para contestar, pero eu penso que unha gran familia. A relación entre eles, momentos únicos. Hai momentos que van a quedar grabados. E despois supoño que algo da música sempre quedará tamén marcado neles, non? Sempre, Medran, sempre. porque hai contacto, non? Despois con todos estes alumnos que pasan, pero como dicimos, sempre hai algún que queda, non? Sempre. Parte deles pasan a formar o Vinderel, o coro Vinderel, que é o coro de antigo alumnado. Ah, perfecto. Bueno, que imos a facer agora? Que van a representar? Pois imos ir de romería, por exemplo. Pues perfecto, pois veña, sí. Que nos vamos de romería. Festa. Grazas. Subían na areosa, son os mozos de Castrelo que van a rúa chamosa. Son os mozos de Castrelo que van a rúa chamosa. Indan de vir aquí hoxe, rabadeiras e quintelas, tamén quedaron de vir da graña de Cabanelas. Tamén quedaron de vir da graña de Cabanelas. Los pocos hombres que hay son prorrobos de
min moi lonxe, agora xa non me vou, Canta de todos a unha, canta de todos a unha, que o cantar e o bailar non é deshonra ninguna, que o cantar e o bailar non é deshonra ninguna. Saia tundas que levo, as que leva, romperolla saia beira do mar, romperolla saia beira, a beira, a beira, a beira, Un aplauso para o coro de Xunqueira 1 de Pontevedra. Moi ben, chavales. Estupenda actuación. Gracias por vir. Salen disparados para o cole porque hai profes que van a poñer falta se non chega. É así a vida. Bueno, xa estivemos de música coral, xa entregamos os premios de infantil e de primaria. E agora, mentras se desmontan micrófonos e o atrecho da radio escolar, anunciamos que chegou a hora dos premios José Hermida para secundaria, bacharelato e formación profesional. Que suba xusto o voceiro do xurao, que estará por aí gañando o seu soldo. Oxe, moi ben. E facendo exercicio, sube baixa, sube baixa. E que suban tamén para entregar os premios Mamen Hermida, a directora adxunta do Grupo Radio Pontevedra, o vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez, a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, e de subindo, por favor. E o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Este terceiro premio de Educación Secundaria e Bacharelato está dotado con 1.000 euros para o centro educativo que entrega Radio Pontevedra, un vale de 300 euros en material deportivo, un programa de edición de audio da empresa ASPA, unha grabadora profesional entregada por Establecimentos Milar Radio Pontevedra e o premio van a entregar aquí as autoridades, a conselleira que fai casas, o alcalde de Pontevedra e o vicepresidente da Deputación. Vamos a preguntar antes de nada a eles un pouco as expectativas. Bueno, algúns son veteranos, por exemplo, Rafa Domínguez e o alcalde de Pontevedra, durante o ano pasan pola emisora, por Radio Pontevedra, e coinciden con numerosos centros educativos, co cual sí que teñen xa perspectiva para falar un pouco de todo isto. Bueno, pois para mí teño que dicir que é unha maravilla ver a evolución dos rapaces, é unha maravilla ver como disfrutan e algúns incluso descubren a radio. E a verdade é que teño que dicir que as preguntas que fan son casi tan directas como as da opinión. O alcalde tamén, o conselleira. Conselleira, está vivindo por primeira vez, non? Sí, e correcto. Que tal? Moi ben. Teño que dicir, de todo corazón, que estou emocionada e abraiada do talento que temos aquí en Galicia, que teñen estes nenos e esas nenas. Por suposto, noraboa Radio Pontevedra por esta iniciativa e noraboa a todos esos profesores que están detrás de todo isto. O talento existe, hai que sacarlo a flote. Galicia calidade. Galicia calidade. E seguramente que algún pintará e fará casas. Alcalde, que decir? Pois eu, en primeiro lugar, parabéns a Radio Pontevedra. Me parece unha idea espléndida que se está demostrando que o é e que está aflorando a gran potencia que temos nos nosos nenos e nenas, e non tan nenos e tan nenas, que son o futuro do país. Polo tanto, este país ten futuro coa vosa actividade e coa vosa potencia e coa vosa, en fin, o que queirades, pero estou abrallado efectivamente
de todas estas cousas que fan e que cada ano se superan continuamente, non? E que se isto vai adiante algún día, algúns de vos podedes estar aquí. Igual hasta sodes políticos, imaginade. Bueno, vamos xa. Terceiro premio, secundaria, dos premios José Hermida, xusto. O xurado valorou o enfoque dun tema tratado cunha elaborada produción por recrear a realidade nun podcast con base xornalística, pola dramatización dunha mensaxe para a reflexión, polos recursos empregados, dende os tradicionais aos máis tecnolóxicos e actuais. Recibe o terceiro premio José Hermida en secundaria e bacharelato o IES A Paralaia de Moaña polo podcast A Soidade. Parabéns. Caras de sorpresa, por favor. Subide. Unha das exixencias das bases será falar en galego, pero eles chegan incluso tamén a falar nun anaco en inglés para amosar tamén como se vive a soidade dende a sociedade americana. Pasen por aquí, parabéns. Empezan e rematan tamén facendo un spot sobre Luni, o teu asistente emocional. O seu podcast en 10 minutos fan unha reflexión da soidade, do que queren trasladar e din unha mensaxe que a mí me pareceu como moi bonita tamén. Non hai saúde sen saúde mental. Quen quere falar, rapaces? A ver, veña. Veña. Fixestedes, ademais, un estudio serio, moi serio, empezando pola soidade que se pode sentir na casa cando estamos todos os membros da familia, verdade? Sí, o noso equipo de investigación realizou un grande traballo buscando e preguntando a diferentes medios, expertos, psicólogas, bueno, un pouco así de todo. Que conclusión chegades a sacar? Sodes unha xeración que o ten todo e que falla precisamente eso, acompaña da familia. Sentidevos sós? Bueno, a ver, espero que no noso caso non, pero seguramente haya moita xente, esperemos que aquí tampouco, pero que sí que se sinta soa, é un tema serio que nos parece bastante importante a tratar. Vamos a pedir a opinión ao profe tamén, deixame o micro un segundo. Profe. Que puxo cara de sorpresa, non o esperaba. Non o esperaba. A primeira vez que nos presentamos, bueno... Que dice a segunda? Que vai a pasar? Bueno, a segunda esperamos que gañemos o primeiro, non? Bueno, home, a lo menos aspirar sempre a iso. Pero é un tema moi potente, elisistes, por que este tema? Me parece importante a saúde mental porque é o principal, o que temos que cuidar. Se non estamos ben, non podemos facer as cousas ben. E creo que estos rapaces son o noso futuro e temos que cuidalos. Certamente. E temos que preocuparnos de que a súa saúde mental sexa boa. Pois vamos a escoitar un anaquiño deste podcast. Son as 9, as 8 en Canarias. Cadena Ser, Pontevedra. Hai días nos que todo pesa un pouco máis. Días nos que parece que ninguén ten tempo para escoitar. Se te sentes só, se precisas falar, Luni está contigo. O novo chatbot de asistencia emocional que escoita, responde e acompaña cando máis o precisas. Porque ás veces, falar con alguén pode cambialo todo. Luni, sempre contigo. E ata aquí as noticias de hoxe. Papá, oíches iso? Que pasa, Raúl? O do anuncio ese, o chatbot de asistencia emocional. Iso que dicían para falar cando te sentes só. Uf, agora non podo, Raúl, que estou terminando de facer a cea. Xa, pero como funciona iso? Non teño nin idea, de verdade. Seguro que cousa desas de internet. Anda, vai preguntarlle a tua irmá. Bueno, vale. Ahora sí. Bueno, pues este é un cachiño deste podcast do terceiro premio. Vamos alá coa entrega. Entrega o cheque de 1.000 euros Mamen Hermida, directora adxunta de Radio Pontevedra. Arriba co cheque. Arriba, que se vexa. Aí, aí. E entrega o terceiro premio que vos acredita como ganadores o vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez. Arriba tamén. Hai tamén unha entrega dun vale de 300 euros en material deportivo. E un programa de edición da empresa ASPA para que traballedes na radio escolar. Así como unha grabadora profesional entregada por Establecimentos Milar Radio Pontevedra. Noraboa, chavales, terceiro premio que se vai para Moaña.
Xa podedes baixar e a celebralo. Gracias. Vamos xa co segundo premio nesta modalidade en secundaria e bacharelato. Un premio que está dotado con 2.000 euros para o centro escolar entregado por Radio Pontevedra. Un vale de 400 euros en libros entregado por Calandraca. Un software da empresa Aspa para traballar na radio escolar. Unha grabadora profesional entregada por establecimientos Milar Radio Pontevedra. Todo eso para o seguinte centro escolar. O xurado deste premio valorou o bo tratamento dun tema complexo que desmonta mitos, pola estrutura ordenada e esquematizada apoiada en recursos variados, por formular un problema con posibles solucións, pola orixinalidade do seu inicio, comezando polo título. Recibe o segundo premio José Hermida en secundaria e bacharelato o IES de Cotobade, de Cerdedo Cotobade, polo podcast Rompe a cadea, cambia a dirección. Subide ao escenario, rapaces. Vamos. Arriba. Un centro que xa foi premiado o pasado ano. Levaron o primeiro premio. Rompe a cadea, cambia a dirección. Facía susto peón mención ao título. Tratan un tema que sí, que pode ter solución. Investigaron, traballaron o acoso escolar. Acoso Parabéns, escolar é un rapaces. tema moi potente para un traballo que vos dá o segundo premio. En repetides o nivel, tendes un fala? nivel moi elevado, De quen é culpa aí? A ver. Pois a verdade é que o ano pasado tivemos uns alumnos que ahora están en bacharelato, gañaron o primeiro premio e quedaron recordos e axudáronnos moito tamén para conseguir este segundo posto. O sea, non hai ningún dos do ano pasado aquí? Non, aquí non. Vale. Están todos en bacharelato. Moi ben. O acoso escolar. Facedevos unha pregunta. Faise ou nace o acosador? Pois iso a verdade é que é unha pregunta bastante complexa e que non sabería dicirche, pero eu creo que ven xa desde o principio, porque normalmente é dunha familia onde non o tratan moi ben, ou de onde pequeno non o trataron tamén ben ou fixeron bullying a él incluso. Dentro do que é a investigación, eles tamén fan mención, levan directamente a actividades do seu centro de ensino. E falan tamén con alumnos que forman parte do que chamades equipo de axuda. Que é o equipo de axuda? Pois o equipo de axuda son unha serie de alumnos que traballan cos alumnos que reciben bullying e axúdanos para sentirse mellor ou... Sí, eso, sentirse mellor. Claro, sempre así. Vamos Escoitamos a preguntar entón... bueno, sí, o profe. O profe tamén, motivo deste tema, porque o do ano pasado, hai que decirlo, foi un tema moi potente que dou a volta a España co programa de Francino aquí neste estudio. Tuvestedes incluso chamadas de Sevilla, alguna non? universidade de Sevilla, non? Certo, a verdad que o bonito destes premios tamén é o que ocorre non só antes ou durante, senón despois, porque contactáronos pois varios centros educativos para traballar con nós, para participar en proxectos con eles, ese é moi bonito. Se ve o tema do curso pasado era moi interesante, pero este tamén central... Era pornografía. Era sobre a pornografía, sí, e este tamén é interesante e... bueno, importante, creo eu, ¿no? En todos os centros educativos hai rapaces, mozos e mozas que o pasan mal e creo que os que observamos temos moito que facer, verdad? Afortunadamente no IES de Cotobade pois temos tanto a familia como alumnado como profesorado moi implicados, ás veces hai situacións duras, pero aquí están para intentar acompañar e resolver. Pois dous temas potentes, dous premios, o ano pasado un, este ano outro, e vamos xa coa entrega deste premio. Escoitamos primeiro. Escoitamos. Ah, perdón, escoitamos primeiro, claro, vamos. Gilipollas, gorda fea. Gilipollas, gorda fea. Gilipollas, gorda fea. A pregunta é sinxela. Por que podemos chegar a acosar a un compañeiro ou compañeira do instituto? Eu non podería acosar a ninguén. Estás segura? Porque calquera podería acabar acosando. Vaya, non sei. A ver, en primeiro, igual nos pasamos con aquel rapaz que marchou. Non ves o que eu che dicía? Entón, un nazo acosador ou faise? Que acosa é porque ten problemas? De verdade podería pasar en calquera grupo? Benvidos todas e todos. Hoxe falamos do acoso escolar, tratando de descifrar a persoa acosadora. Por que alguén fai bullying?
pois para este tema tan potente levan este premio. Segundo, entrega o cheque de 2.000 euros Mamen Hermida, directora xunta do Grupo Radio Pontevedra. Quen é o afortunada que colle os cartos? Arriba. Fai entrega tamén do segundo premio a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue. Arriba. Aí, moi ben. Entregamos tamén un vale de 400 euros en libros que entrega a editorial Calandra K. Vamos a dar ese vale. Tamén o software de edición de audio e grabación profesional con ASPA. E a grabadora profesional que entrega a Estabelecementos Milar. Todo eso levades con este segundo premio. Foto para posteridade e baixando. Podedes baixar xa. Gracias, chavales. E a este paso hasta o ano, porque van 2 anos 2 premios. Vamos xa co primeiro premio. Entramos Ai, que nervios. na recta final. Luz, primeiro premio. Un primeiro premio que está dotado con 3.000 euros para o centro gañador entregado por Radio Pontevedra. 500 euros que entrega Carlin Papelerías. Un programa profesional de edición de radio, de audio, con ASPA. E unha grabadora profesional de Estabelecementos Milar Radio. Xusto? Pois imos alo entón co primeiro premio. O xurado valorou a posta en escena dun tema enriquecedor, pola variedade de recursos e voces ben encaixados, con efectos sonoros que lle dan forza á historia. Pola escolla dun tema que destaca a importancia do patrimonio inmaterial e interxeneracional. Por un inicio potente, coordinado e abrallante que consigue enfeitizar. And the winner is Oíes Félix Muriel de Rianxo, polo podcast Galicia, o País das Maravillas. Parabéns. Vamos, chavales. Vamos. Un podcast moi galego, cheo de mitos, de lendas e o máis bonito, traballaron os mitos e as lendas da súa terra, de Rianxo. Eles falan de a lenda do Pozo Bastón ou algo tamén moi bonito, a fonte do Culí, que hai que dicir 3 veces, Culí. Rapaces, parabéns, o micro por aquí. Quen é Xiana? Está por aquí Xiana? Non está? Vale, pois saúdo Xiana. Podes subir se queres. Quería facer unha mención para ela porque aquí neste podcast o que fixeron tamén foi conxugar as distintas participacións de voces e do centro. Xiana é a que pon a voz precisamente a lenda do Pozo Bastón. Ela é unha auténtica gañadora. Que foi o que gañou ela? Que nos di por aquí? Ela... Hoxe teño unha fonía terrible, non son Joaquín Sabina, son Xosé. Gañou o primeiro premio de Tiralle da Lingua contacontos a nivel Galicia da SPG. É unha auténtica crack. Xiana, ademais, bótalle moita cousa, verdade? A súa voz, coa súa voz, ela vai interpretando e botando conxuros. Sí, bueno, tamén me axudaron moito os meus compañeiros e o profesorado. Así que doy as grazas. Xiana, desa fonte, a lenda do Pozo Bastón, hoxe en día, como se coñece esa zona? Pois está en Asados, pois é un sitio cheo de lendas e historia. Que pasa? Quen me conta eso de culí, que hai que decir 3 veces? A ver, por aquí ti. Bueno... Que segredo hai aí? Ou deixámolo para que escoiten o podcast? Deixámolo. Vale. Pois entón, escoitamos o podcast. Vamos. Meigas que provocan enfermidades. Procesións de almas que vagan pola noite. Santuarios onde se di que os mortos se cruzan cos vivos. Seres sobrenaturais que explicaban fenómenos como as treboadas. Dende a noite dos tempos, fálase de enigmáticos personaxes que habitan nos bosques, nas montañas ou no mar de Galicia. Seres escuros que dende tempos moi remotos permitiron poñerlle rostro ao medo e dar resposta a fenómenos que non eran quen de comprender.
Personaxes que teñen claros paralelismos con outras mitoloxías europeas e que envolven Galicia cun aura de misterio que a converte en única. Eu son Narciso e aquí dá comezo o noso podcast Galicia, o País das Maravillas. Galicia, o País das Maravillas. Con Rianxo tamén como protagonista. Vamos xa coa entrega do merecido premio 3.000 euros que entrega Mamen Hermida, directora xunta de Radio Pontevedra. Arriba, que se vai para Rianxo. Entrega o primeiro premio o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Arriba aí. Tamén levan material escolar por valor de 500 euros a cargo de Carlin Papelerías. Un programa profesional de edición con ASPA. Y a grabadora profesional de establecimientos Milar Radio. Todo eso con este primeiro premio desta segunda edición, que se vai para Rianxo. Gracias, rapaces, estupendo traballo. Veña esa foto, ben merecida. As autoridades tamén poden baixar, porque agora vamos xa na recta final desta gala, pero aínda quedan sorpresas importantes. Vamos a seguir poñendo música, van a voltar de vacas a acompañarnos noutro tema desos maravillosos que fan elas, para celebrar que xa están entregados os 3 premios de infantil e primaria e os 3 premios de secundaria e bacharelato. Como isto tamén non deixa de ser radio, que nos di, por favor, que hora é? Para marcar que estamos no Salón de Actos da UNED en Pontevedra e que estamos disfrutando da segunda edición da Gala dos Premios José Hermida. Alguén non lo conta por aí? Que hora temos? 1:45. Mima. Imos moi mal de tempo. Solo levamos media hora de retraso. Vale. Pois entonces damos pasos a, sin máis dilación, a de vacas. Imos alá? Hola, hola, moi boas. Bueno, queríamos, antes de nada, agradecer por convidarnos a estar aquí nesta gala, darvos os parabéns e nada, decirvos, contextualizar un pouco o seguinte tema. Nos estudamos moito as divas, sobre todo as divas do pop, como xa vichedes antes as dúas Rosalías que trouxemos aquí para vos. Imos con outra diva. Ela seguramente a coñeceredes por Eurovisión, ela é Chanel, de fai uns anos, pero non sei se sabíades que ademais de ser unha grande artista, ela ten unha peixería aquí no mercado de Pontevedra, Peixería Chanel. Imos contarvos cal era a letra orixinal desta canción. Chegou a mami, ca meiga, ca xova e cun rapante. O mundo está tolo como gavante. Eu teño un problema co anisaki. O polvo está fresco e de calidade. Peixe de primeira, nunca secundaria. Caleta faime tum tum, co seu pum pum. E ca cola dando zum zum en Miami. E non se confundan, señores, señores. Eu sempre estou ready pra limpar cabeza, limpar mexillón. E sentora soy unha sen imitación, bonito do norte, 1 kilo de longueirón. Dame un lomo de salmón, mon, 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 mon. Non é de Ribeira, é de Estocolmo, mon, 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 mon. Non vou baixalo de prezo, non, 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 non. E tamén potata que estamos, sí que estamos.
dame un lomo de salmón. Ti chuchas todo que teño, chucha la gamba, rechupa los dedos, quito ya escama, este xurelo leva unhas xardas, poñe cachelos, collo fishbowl la con la, peixe salvaxe na na na, outra marabota ta ta ta, coco cha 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 cha, que non se confundan, señores, señores, sempre estou ready, para limpar cabeza, limpar mexillones, en todas hai unha, sen imitación, bonito do norte, 1 kilo de longueirón, dame un lomo de salmón, non é de Ribeira, é de Estocolmo, non vou baixalo de prezo, non, e tamén potata que sabo, veña logo, dame un lomo de salmón. Canto queres que che poña? Pois mira, que tes hoxe logo de despertar? Veño poder levar xouba, poder levar a parte. Tu vai a parrocha. A 12. A sardilla, mira, con humor. Genera que cabeza. Quita a cabeza. Non se confundan, señores, señores, sempre estou ready, para limpar cabeza, limpar mexillones, no lazo hai unha, sen imitación, bonito do norte, 1 kilo de longueirón, dame un lomo de salmón, non é de Ribeira, é de Estocolmo, non vou baixalo de prezo, non, e tamén potata que sabo, veña logo, dame un lomo de salmón, non é de Ribeira, é de Estocolmo, non vou baixalo de prezo, non, e tamén potata que sabo, veña logo, dame un lomo de salmón. Maravillosa actuación de De Vacas. ¿Cómo se pode facer música tan bonita, con este ritmo, con esta letra? Estupendo. Van a pechar a gala ainda dentro dun anaquiño de nada, que nos queda pouco. Moitas gracias, De Vacas. Ata Vale, ahora. pois nos seguimos xa na recta final da gala. Xa coñecemos os 8 premiados, pero a edición non rematou. Queda algunha sorpresa. Nesta edición, podedes deixar aí, que non creo que moleste a silla. No, Eu creo que unha- non. sí, Non unha- sei, arranxámonos para non perder. E digo, nesta edición temos unha sorpresa que é unha mención especial para un podcast dos que estades aquí, finalistas. Unha mención especial, por que, Luz Espiño? Bueno, pois que mellor que a responsable de comunicación de Begalsa Eroski, Patricia Domínguez, para nolo contar. Así que, por favor, Patricia, podes subir o esteario. E mentres comentamos que os 20 podcast finalistas, cando se coñeceron cales eran os finalistas, quedaron colgados na páxina web do grupo Radio Pontevedra. Begalsa escoitounos e quedouse con un en especial. Hola, Patricia, que tal? Hola, que tal? Moitísimas gracias por ternos aquí e enhoraboa a todos os premiados e todos os participantes. A ver, explícanos un poquillo que o entendamos. Por que Begalsa dixo, eu quero premiar este podcast? Pois mira, escoitamos todos os da plataforma, encantáronos, pero hubo uno que dixemos, este roubou o corazón por o cariño que estaba feito e tamén porque falaba de algo moi importante para nós, que son os produtos de proximidade. Vale, isto non é un dos premios que xa se deron, co cual o xurado aquí non ten nada que ver, co cual eres ti a que vai a decir a quen lle vades a dar ese premio, esa mención especial. Claro. A ver, a quen é? Tes por aí? Sí, eu teño por sei aquí. a zona, pero... Vale, o CEIP Ramón Valenzuela, que a mellor sopa é o podcast e o colexio... É o Colexio da Bandeira. A bandeira, Meu caldo, meu grelo. Podedes subir, por favor, rapaces? Podedes subir? Onde estades? Vende para cá. Meima. No, aguanta. Este podcast, ademais, ten unha historia moi bonita, porque Sobede. xa sabedes que para participar tendes que ter moito cuidado coa música, os autores. Vinde por Bueno, aquí, pois por puxéronse aquí, en contacto vinde por con aquí. Uxía para que ela lles Poñedevos dera aquí permiso para que a súa música formase parte do que é Poñedevos diante o seu podcast. Eles cantan, eles fan ademais a interpretación dun conto que ten un fondo moi bonito, porque
na preparación dese caldo que se produce nunha casiña dun bosque, o que teñen é un segredo moi particular para disfrutar del. Eles din e chegan á conclusión no seu remate que hai amigos, hai música e tamén o caloriño e hábitos saludables, os que facía mención Patricia. Podemos falar con algún deles, verdade? Vamos por aquí. Quen fala, rapaces? Vera. Vera, o micro é teu. Que sorpresa! E que bonito, como fixestedes ese podcast, verdade? Sodes moitas voces. Tivestedes que pedir máis permisos para facer ese podcast? Sí, conta, que sabes? Que fixestedes, a ver? Pois... Cantades no podcast? Facedes de animaliños? Sí. Sí. Profe, está un pouco nerviosa. Imos, a ver, achecadevos unha de vos e contade un pouquiño porque hai unha historia realmente bonita e o traballo que tendes detrás. Porque, ademais, tivestedes eso, que poñervos en contacto cos autores, coa autora da canción para que poidese salir e deu un sí enorme, ademais. Sí, sí. Aparte de, bueno, de usar o conto A mellor sopa do mundo, pois tamén pedimos permiso a cantante do grupo no seu momento María Fumasa, Uxía Senlle, que sí, dounos un sí rotundo, por suposto. Y creo que ven, no sé si está por ahí, alcaldesa está por ahí, alcaldesa de Silleda. ¿Dónde está alcaldesa? Aquí. Alcaldesa, un segundo arriba, que además non sei se Paula ven... Fernández. Non sei se ven ou vai a unha boda. A unha boda, sí. Vai agora a boda, vai chegar tarde. Vai chegar tarde a que casa, non os noivos que estarán ali desesperados. Bueno, que suponga o premio para os de bandeira. Bueno, son de bandeira ou de Silleda? Donde son? Vamos a meter cizaña. Son da bandeira, pero do Concello de Silleda, verdad? Temos aí unha loita importante entre as dúas localidades, pero eles son da bandeira, pero do Concello de Silleda. E ademais temos que dicir da bandeira, que moitas veces dicimos simplemente bandeira. No, é da bandeira. Vale, pois queda dito e todos recoñecémolo. Pois vamos a escoitar un cachiño deste podcast, por favor, que está moi chulo. Nun lugar escondido do bosque, unha pequena cabana tiña a luz acendida. Pola chimenea saía fume. Tartaruga estaba preparando la comida. De súpeto, unha gran nevarada sorprendeu ao coello, que correu a refuxiarse na cabana. Hola, tartaruga, podo quedar aquí antes que pase o temporal? Claro, coello, estou preparando unha sopa. Adoro a sopa. Toma, bote unas cenouras. Vamos a cortar. Bueno, ahora vamos ter un problema. Vamos ter un problema ahora, porque aquí non hai 3.000 euros, non hai software, non hai nada, pero hai isto que está aquí, deixa de mirar que hai aí. Pois hai un pouquiño de todo, hai produtos locais de aquí de Galicia, tamén recordade que a saúde tamén é importante, hai algúns estuches con cepillo, tamén o dentífrico, e 3 xogos para que compartades na aula, vale? Pois todo isto por xentileza de Begal Seroski, a ver que non leva as profes a repartir eso, vale? Sacamos foto, rapaces, dade a volta para... Ide baixando por alá, a ver que non vos caia, E a foto, Poñade aí a foto coa cesta. Bueno, foi unhas sorpresas, pero ainda temos máis, porque o grupo de emisoras Radio Pontevedra considerou que, estando aquí 20 finalistas, sabendo que somentes uns teñen premio, pois, por que non facer que o resto dos 12 centros tivesen tamén a oportunidade de subir ao escenario e levar algún galardón, algún bo recordo. E para iso que suban Mamen Hermida, directora da Xunta de Radio Pontevedra, e Demetrio Gómez, concelleiro de Educación do Concello de Pontevedra, mentres baixan estos rapaces, E agora van a entregar esas distincións. Pedimos lixeireza, rapaces, a medida que vayamos nomeándoos vindes para o escenario, de acordo? Así que... Só un de cada centro. Empezamos, CEI Plurilingüe de Portonovo, en Sanxenxo.
CEIP Manuel Villar Paramá, de Astrada. CEIP Ramón Valenzuela, de Abandeira, Silleda. CEIP Álvarez Limeses, de Pontevedra. CPR La Inmaculada, de Marín. CEP Plurilingüe Río Mayor, de Vilaboa. IES Valle Inclán, de Pontevedra. IES de Meaño. IES A Xunqueira 2. IES Plurilingüe Antón Losada Dieguez, de Astrada. IES Montecarrasco, de Cangas. Todos esos, arriba. ¿Estamos todos? Muy bien, vamos, por aquí. Bueno. Mamen Hermida, directora xunta de Radio Pontevedra, e Demetrio Gómez Xunqueira, o concelleiro de Educación do Concello de Pontevedra, fan entrega das distincións aos finalistas. Lembrades así o recordo, elevades o recordo. Queda aquí alguén. ¿Están todos los centros? Falta algún? ¿Están todos? Un pequeno agasallo para que vos sigades animando a participar. Que disfrutedes. Unha pregunta, a ver si sabedes. Entre todos estes hai unha profe. Cale? Falta? Bueno. La de medio de los chichos. Sí. Vale, ¿estáis todos? Sí, arriba con eles, que tamén sois os gañadores, hombre. Vamos. Hay alguno que le falta grabadora. Vale, pois podedes baixar. Falta alguén? Falta un que non Grabadora subeu? por aquí, grabadora. Bueno, despois mandámoslle esa distinción ao que falta. Moitas gracias, podedes baixar. Sí. Vale, ¿Podemos y baixar? Vale. vamos ahora con un minuto de agradecemento a todas as empresas e administracións que participan neste proxecto. Vámolo a resumir neste pequeno vídeo. Os premios José Hermida teñen un soporte básico clave para a celebración e mantemento desta iniciativa, os patrocinios. Trátase dun proxecto que conta co apoio de todas as administracións. Xunta de Galicia, Deputación de Pontevedra, Concello de Pontevedra, Concello de Vilagarcía, Concello de Vilanova, Concello de Marín, administracións de todas as cores políticas unidas. Pero tamén debemos sinalar a implicación de entidades públicas como Sogama ou a UNED, a Universidade Nacional de Educación a Distancia. E o respaldo das empresas privadas que apostan por este proxecto educativo. Begalsa Eroski, Editorial Calandraca, Carlin Papelerías, Milar Radio Pontevedra, Alba Solo Música, Aspa, Elegit Radio, Radio Escolar, Editorial Xerais, Setga Iluminación. Todos creen no proxecto do Grupo de Emisoras Radio Pontevedra. Todos xuntos para crear cidadáns informados que comuniquen mellor e analicen a realidade con espírito crítico. Educar para ser futuro. Un aplauso para todos eles, importantes. E xa para pechar este acto, prácticamente unhas palabras que están tasadas, ademais, en tempo, de Mamen Hermida, directora xunta. Como que 5 minutos? Ah, vale, vale. Últimas palabras de agradecemento tamén por parte da empresa. Bos días a todos e todas. Gustaría concluir esta gala lembrando a quen lle dá nome, o meu avó, don José Hermida, o serme destes premios, que hoxe nos reúne aquí, a persoa que puso a primeira pedra do grupo Radio Pontevedra. El non só fundou unha emisora, fundou un fogar cheo de voces. Para el, a radio naceu dunha ilusión que seguro tería hoxe se estivese aquí, ao ver que a radio segue viva, que continúa unindo persoas e sumando ilusións, a través deste concurso que leva o seu nome, os Premios José Hermida. Uns premios que naceron con humildade e ilusión o pasado ano, pero que nesta segunda edición queren deixar clara a súa continuidade. Hai ano e medio, en Radio Pontevedra asumimos un compromiso firme coas novas xeracións, e hoxe podemos dicir que está a dar resultados moi positivos. Hai ano e medio abrimos as portas da nosa casa e desde entón máis de 5.000 nenos e nenas mantén vivo o medio que leva un século ao servicio da sociedade e de seus ointes. O mellor pulo veu cando hai ano e medio unha mensaxe de tranquilidade cambiou de vermello a verde. Gracias por ese impulso inicial, foi clave. Gracias tamén a vos, xurado, patrocinadores,
profesores, compañeiros, por creer neste proxecto desde o primeiro día. Xuntos tenemos a obriga de ser un exemplo para este nenos e nenas. Por isto, só ten sentido cando se construe entre todos. Este ano medramos de 67 a 107 centros escolares. Máis de 5.000 rapaces e rapaces vivindo a radio e aprendendo o valor da información veraz. E, ademais, tivemos a honra de estar nomeados aos Premios Ondas, algo que para un proxecto que acaba de nacer supón xa unha victoria moi importante. Pero este proxecto va de algo máis que a radio. Vai de educación, de creatividade, de espírito crítico e de aprender a contar o mundo mellor. E a vos, rapaces e rapazas, grazas polo voso talento, pola vosa enerxía e pola vosa responsabilidade. Fixeches un traballo exemplar. E para nós foi un privilexio acompañarvos. Despois de 2 edicións temos algo moi claro. O futuro da comunicación está en boas mans. Oxalá, dentro duns anos, cando escoitemos a radio, leamos un xornal ou abramos un podcast, sesades vos que estades aí contando historias, facendo preguntas e axudándonos a entender mellor o mundo. Ese será o noso verdadeiro premio. Desde Radio Pontevedra seguiremos traballando coa convicción de que esta é unha labor social e educativa necesaria. Eu seguirei co meu compromiso, co mesmo, facer medrar este proxecto, coidar do equipo e abrir novos camiños. Gracias de corazón a todas e todas. E agora sí, seguimos escoitándonos. E agora sí, toca despedirse dende as radios escolares. Grazas a todos e a todas por acompañarnos nesta gala. Grazas aos coles. Grazas aos profes. Grazas ás familias. E grazas a todos os patrocinadores que fan posible este proxecto. Rematamos esta segunda edición, pero seguiremos facendo radio dende os centros de ensino. Voltaremos o vindeiro curso con novas ilusións e mantendo o noso lema. Educar para ser futuro. Moi ben, campeona. Grazas tamén a todos eles que foron colaboradores, presentadores nesta gala. Eles son Sarai, Alba, Bosco, Nico, Raquel, Tomás, Flavia y Elena, con H. Elena con H. Gracias por axudarnos, por estar aquí, pero aínda veñen de Vacas. Rematamos coa música de Vacas e despois os centros que aínda non se teñan que marchar, que queiran facer unha foto de grupo, os que gañaron premio, que suban aquí, que son 8, e facemos a foto con eles final, vale? A hora de Vacas. Sí, moitas grazas. Agora que estamos chegando xa ao final da gala e que está cerca a hora do xantar, imos cantar unha canción que lle fixemos a un dos produtos gastronómicos máis nosos. Isto é unha oda ao cocido. A típica canción de vegano, vaya. A canción do vegano. Que fame. Ai, uns greliños. Que
rixóns de zuña. Que hubiera sido se antes comera un cocido? Seguramente estaría lambendo o chofuciño, non como amigos, senón como outra cousa. Esta zorza ponme perigosa, por un chourifago calquer cousa. Se comes todo poñome celosa, déixame sopa. Vou morderte neste xamo, vou botar aceite ao lacón, non tá tan rico sen pimentón. Vai directo ao meu corazón, con esta fame perdo a razón. Ai, contigo non teño ardor, hoxe estás coméndome a orella, pero despois o rixón que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lambendo o chofuciño, non como amigos, que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lambendo o chofuciño, non como amigos. Eu vexo ese botelo e non sei como actuar. Bebe ten moitos coiros e máis osos do normal. Pra mí non é problema, isto faime palpitar. Este amor é de verdade, non se pode controlar. Que escaso é o cocido, arrimolla cachucha meu cariño. Tô esperando o primeiro descuido pra roubarche un anaco de touciño. Eu cago ben contigo, xa non teño que botar o pestillo. Tô esperando o primeiro descuido pra presentarte como meu cochino. Non entendiches que vou morderte neste xamo, vou botarlle aceite ao lacón, non tá tan rico sen pimentón. Vai directo ao meu corazón, con esta fame perdo a razón. Ai, contigo non teño ardor, hoxe estás coméndome a orella, pero despois o rixón que hubiera sido se antes comera un cocido. Como é? A ver. Seguramente estaría lambendo o chofuciño, non como A ver, outra. que hubiera sido se antes comera un cocido. Seguramente estaría lambendo o chofuciño, non como amigos, senón como outra cousa. De vacas. Moitísimas grazas. Gracias a vos, sodes maravillosas. Hai que ver para que dá o cocido, Dá pa moitas cousas un cocido. E Moitas estas gracias. horas máis. vamos a Moitísimas papar o cocido. gracias. De vacas. Bueno, por certo, Luz, xa para rematar, temos que lembrar os alumnos que están aquí, que algúns están na radio, en directo no magazine, e tiveron que salir, que agora ao salir teñen unha bolsa. A ver, non é un cocido, pero sí que é unha bolsa con produtos saludables que cede Vegal Saeroski e, ademais, unha galleta tamén feita con moito cariño polos alumnos do CIF Carlos Oroza. Vale? O sea, ahora tendes eso garantido aí, simplemente por ser majos, non pasa nada. E darvos as gracias por estar, para que sigades creendo na radio, que non deixa de ser máis que un medio de formación, máis que de información. Que viva a radio, hasta o próximo ano. Que vivan as radios escolares, gracias. Os que queirades subir a facer a foto, podedes vir, vale?